hai unha circunstancia que se está poñendo de manifesto unha semana despois de que ocurrira a traxedia do incendio, que é que non temos servicio de telefonía. O servicio de telefonía é algo esencial en moitas partes das nosas vidas privadas, pero é esencial para as empresas. Temos en este momento as poucas ou moitas empresas que aínda están activas nas neves, servicios de restauración, servicios de gasolinera, todas aquelas que operan a través de telefonía móvil e de TPVs para poder cobrar aos clientes sin servizo. É algo inadmisible e ademais diso, nin siquiera se dignaron a compañía telefónica, nomeadamente Movistar, que é a que ten a rede de servizo pola que operan o resto das compañías, en prestar unha atención personalizado por teléfono. Cando chamas, nin siquiera collen. Queremos reposición de servicio inmediato para que as empresas das neves, a máis de sufrir o incendio, non sigan sufrindo consecuencias económicas a maiores daquelas que xa padecen. O máis urxente de resolver é o futuro. Evidentemente, nós temos unha solución para esa perspectiva de futuro e queremos animar as persoas das neves a ir todos con moita enerxía e con moita forza moral a exixir que o futuro nos pertenece e queremos que as administracións competentes den solucións a unha proposta de futuro que nós vamos a plantearlle na próxima semana. A atención inmediata, o día a día, as persoas as atendemos dende o Concello, dende un servicio maravilloso de voluntariado que está indo casa por casa a atender as necesidades cotiáns, dende a agua hasta a compañía. Pero o que necesitamos agora é un compromiso de futuro, un compromiso ao que teñen que achegarse cunha mirada intelixente e sensible ás administracións competentes. Nós propondremos a solución. A xente das naves sabe o que non quere que se volva a repetir, e as administracións públicas con competencia en esta materia teñen que asumir que a súa decisión de políticas que nos truxeron hasta o día de hoxe foron erradas e que si queremos un rural habitado e un rural con economía e un rural con vida digna, temos que mudar radicalmente esas políticas e comprometerse coas neves que ten que renacer. Esa é unha oportunidade para reconstruir o noso territorio con acerto, con esa mirada intelixente que reclamamos.